150.000 euros que le costó pagar, nadie quería pagarlo, el banco ejecutó ese crédito y Ignacio, desde un punto de vista a mí me parecía que no debió haberlo hecho, pero bueno, lo hizo de buena fe, le entregó las llaves de la cooperativa al Banco de Crédito Agrícola, se las entregó. Y yo vine aquí un verano y me dijeron los paisanos, no, a cooperativa xa non é nosa. Digo, ¿cómo que non é nosa? Yo, pensando en lo que le había costado a mi abuelo, y yo que en septiembre cuando las uvas era el que pesaba en la báscula, estaba ligado a aquello, digo, ¿cómo que no es nuestro? Dice, no, no, es del banco. Digo, no, no, el banco tiene un embargo, pero aún no ha salido a subasta, de momento eso. Y yo, lo puedo decir ya porque ha prescrito por si he cometido alguna ilegalidad, llamé a unos amigos míos de la
Temos un salón de plenos cheo de todo isto que vamos a mandar para Valencia. En un principio quedaran en vir a semana pasada a recoller e ao final non vámoslo canalizar a través do Banco de Alimentos de Ourense e quedaran en vir a semana pasada e non viñeron. A ver se veñen mañá. Dixo moi sencillo que en principio que viñeron. Viña mañá? Sí. Temos un salón así un pouco que nos faga unha foto. Estamos todos, sí. Estas son... Sí. Que pasa? No, a Rosa foi avisar ao Marcos para que nos viñera facer unha foto. Que quería o... Nada. Por a iglesia. Subora. Bueno, pois... Bueno, bo día a todos. A todas vamos a proceder ao pleno correspondente ao mes de decembro. Pleno ordinario con 4 puntos no orden do día. Empezamos co primeiro dos puntos, que a aprobación se procede da acta da sesión ordinaria do 2 de outubro de 2024. Non sei se hai alguna observación. Vamos por unanimidade. Moitas gracias. Pasamos entón ao punto número 2, que é o expediente 326/2024, que a aprobación se procede do expediente de modificación de créditos número 4/2024, modificacións de crédito dentro do vixente orzamento financiado con cargo a novos ou maiores ingresos obtidos sobre os orzamentados. Hai un ditame da Comisión Informativa de Economía Facenda Especial de Contas do día 28 de novembro do 24 que diga: esta Comisión de Economía Facenda Especial de Contas examinou detidamente o expediente tramitado para modificar créditos dentro do vixente orzamento por un importe de 4.610 euros con cargo a maiores ingresos sobre os orzamentados. Logo de ver os informes e certificacións que figuran no expediente, tendo en conta, primeiro, que os gastos propostos son necesarios e urxentes e non poden ser aplazados ata o próximo exercicio sen perxudicar os intereses da corporación. Segundo, que a tramitación do expediente está axustada aos preceptos legais vigentes, a Comisión Informativa, os 5 votos a favor do Grupo Popular e 2 abstencións do Grupo Veciños de Monterrey que reservan o seu voto para o Pleno, acorda propoñer á Corporación a aprobación da modificación de créditos propostas. No obstante, o Pleno acordará o que estime pertinente. De acordo? Intervencións? Eu absteño a votación. Abstencións por parte de veciños. Abstención. Vale. A favor. Sí. Bien, pasamos entonces ao punto número 3, que é o expediente 328/2024. A aprobación se procede do proxecto de orzamento municipal para o exercicio 2025. Hai o ditamen da Comisión Informativa Especial de Facenda Especial de Contas do 28 de novembro do 24 que di: a presidencia da Conta Comisión Informativa de Economía e Facenda Especial de Contas do Orzamento Municipal po exercicio do 2025, que ascende tanto no seu estado de gastos como de ingresos a cantidade de 2.975.165 euros con 93 céntimos. E logo de estudiar detidamente os documentos de dito orzamento, obsérvase o seguinte: que as consignacións do estado de gastos son necesarias para cumprir as obrigas exigibles deste Concello e para devolver a xestión deste Concello que ten encomendada, que no estado de ingresos apenas atributos e exaccións autorizadas pola lei en cuantía suficiente para atender as necesidades e obrigas da corporación. Estímase, por outra parte, acordes cas posibilidades do contribuinte. Que as bases de execución de orzamento son as máis prudentes e apropiadas para esta efectividade deste. Que dito orzamento non ten déficit inicial.
que o citado orzamento axusta os preceptos legais sobre a materia contido na Lei 7/85, no Real Decreto Legislativo 2/2004 de 5 de marzo, no Real Decreto 500/90 e demais disposicións concordantes, así mesmo con base ao disposto no artigo 126 do Real Decreto Legislativo 781/86 de 18 de abril. É necesario que os concellos aproben anualmente o cuadro persoal coa ocasión da aprobación do orzamento, quedando configurado o cuadro persoal para o 25 do seguinte xeito, estruturado cos exixencias do citado Real Decreto 781/86. 1. Funcionario de carreira, a escala de habilitación nacional, a subescala Secretaría de Intervención, unha plaza de secretario interventor integrada no grupo A1 desempeñada en propiedade por Paulino Fernández Salgado mediante agrupación co Concello de Cuerda. B. Escala de Administración Xeral, unha plaza de administrativo de Administración Xeral integrada no grupo C1 coas funcións específicas da RPT desempeñada en propiedade por María del Pilar Zarraquiño Noveña. B. Unha plaza de auxiliar administrativo grupo C2 con función de notificación, registro, atención ao público e información juvenil desempeñada en propiedade por José Manuel Losada Losada. C. Unha plaza de auxiliar administrativo grupo C2 con función de registro, atención ao público e xulgado de paz desempeñada en propiedade por José Luis Gómez Palomares. Unha plaza de auxiliar administrativo grupo C2 con función de registro e atención ao público desempeñada en propiedade por Marcos Meno Méndez. C. Escala de Administración Especial, A. Subescala Técnica de Administración Especial, unha plaza de enxeñeiro técnico grupo A2 con funcións específicas da RPT desempeñada en propiedade por Rafael Castro Bamonte. B. Subescala Técnica de Administración Especial, unha plaza de arquitecto técnico grupo A2 con funcións específicas da RPT vacante. No personal laboral, no cuadro laboral, apartado personal fixo, hai 11 plazas de auxiliares de axuda no fogar, unha plaza de auxiliar de biblioteca, unha plaza de xente de desemprego e desenvolvemento local, unha plaza de coordinadora de axuda no fogar, unha plaza de operario de tractor, 2 plazas de limpiadoras, unha plaza de orientador laboral e unha plaza de arquitecta técnica. No cuadro laboral, no apartado personal temporal, hai 2 plazas de operario de servicios varios, 14 plazas de auxiliares de axuda no fogar e 2 informadores turísticos. Amortízase na RPT unha plaza de auxiliar administrativo. As retribucións básicas e complementarias de carácter fixo do persoal funcionario e laboral vixente a 31 de decembro do 24 prevense un incremento salarial do 2% tanto para os funcionarios como para o personal laboral, de acordo co proxecto da Lei de Orzamentos Xerais do Estado para o 25. Mantense un fondo de contingencia na partida 929.500, así prevese un aumento do 0,5 para compensar a subida do IPC no ano 2024, tomando como referencia a nómina de decembro do 23. A Comisión Informativa, por 5 votos a favor do Grupo Popular e 2 abstencións do Grupo Veciño de Monterrey, que reservan o seu voto para o Pleno, acordan dictaminar favorablemente a aprobación do orzamento, por o que o Pleno acordará o que estime pertinente. De acordo, intervencións. Eu vou máis tamén a votación. Bueno, pois o Partido Político Veciños de Monterrey vai votar en contra do orzamento para o ano 2025 polos motivos de sempre. Basicamente, volve gastar máis da metade do presuposto en persoal. En 2023 e 2024 o gasto en persoal foi do 51% e para o próximo ano vai a ser máis do 53%. O presuposto xeral aumenta 1,5%, pero o gasto en persoal aumenta casi un 5%. E as inversións, como sempre, baixan de 280.000 euros no 2024 a 272.000 no 2025. Bueno, pois seguimos a pensar que o feito de cargar tamén cos obradoiros non lle vemos ventaxe. Non mellora as infraestructuras e os servicios básicos do Concello, non mellora as vías provinciais nin municipais, non limpa os ríos. Bueno, vemos aquí unha partida de fondos de contingencia que disminuyen de 2024 de 23.000 euros a 12.000 no 25. Non sei se están usando esta partida para cuadrar os presupostos, porque suben e baixan pois, sin lógica ninguna. E nada máis. Moi ben. Bueno, pois desde o grupo de goberno, basicamente,
vamos a votar a favor do proxecto de orzamentos para 2025. Bueno, sempre facemos un repaso non solamente do proxecto de orzamentos do 25, sino tamén de todo o que levamos feito no 24, que é bastante, non? Por eso me gustaría dárvolo a coñecer, non? Os orzamentos para o exercicio 2025 acadan a cifra de 2.975.165,93 euros, 1,46 de incremento con relación ao orzamento deste ano 2024. Un pequeno incremento con relación a este ano e que nos permite seguir nesa senda de crecemento que nos marcamos no 2015. Un ano máis teremos os orzamentos ao pleno de decembro, uns orzamentos realistas e continuistas, cos obxectivos que temos marcados como grupo de goberno. Seguimos nunha situación complicada, en diferentes aspectos, como seguimos co tema da enerxía, o tema do SAF, o tema do canon de Sogama, etc. Situación que non foi obstáculo para traer este documento felicitando por anticipado os profesionais desta casa polo traballo realizado. Os orzamentos de calquera institución son claves para conquerir os obxectivos que teñen marcados os grupos de goberno. Nós estes obxectivos témolos claros desde o 2015, como dixen antes. A mellora na atención aos nosos maiores, as políticas de fomento de emprego, a mellora dos nosos servicios básicos, a mellora do noso patrimonio cultural, histórico e artístico e seguir avanzando na transparencia e na participación cidadá. Creo que os orzamentos do exercicio 2025, como foron os outros, van nesa dirección. En definitiva, queremos un Monterrey máis social, un Monterrey máis verde, un Monterrey con máis servicios e infraestructuras, un Monterrey máis cultural e máis participativo. Entrando nas principales partidas, temos o capítulo 1, que efectivamente representa unha porcentaxe elevada, dun 53,23%. E aquí estamos, como todos os anos, co debate, non? Temos un capítulo 1 elevado, e elevado por varias causas, non? Fundamentalmente porque prestamos o servicio de axuda no fogar nos directamente. Se nos quitáramos o servicio de axuda no fogar do capítulo 1 e o leváramos a outros capítulos, como fan outros concellos, pois seguramente baixábamos ese capítulo de persoal dun xeito similar a como o teñen noutros concellos. Ademais, a maiores, temos o tema dos obradoiros de emprego que tamén nos repercute nese capítulo 1. Nos queremos que o SAF siga sendo público, 100%, é gestión propia nosa, con todos os problemas que iso conleva, pero nos queremos seguir mantendo este SAF público, 100%. Non? Bueno, é moi fácil criticar o capítulo 1, o alta tasa do capítulo 1, pero déanos alternativas. Que outra alternativa sería? Externalizar o servicio. É que non hai forma, o sea, se se prestan servicios, ten que ser con persoal. Personal en servicios que xa estamos deficitarios. Estou pensando no servicio de fontaneros, que temos 2 fontaneros para atender 11 núcleos, que estamos escasos de fontaneros. Entonces, fai falta personal para atender todos estos servicios que prestamos, non? O tema do gasto corriente no capítulo 2, pois tamén representa unha porcentaxe importante, polo tema sobre todo do suministro eléctrico, da factura da luz. Temos feito moitas medidas e accións para reducir o consumo da luz, pero ainda así, pois non damos reducido o gasto corriente, non? Participamos en todas as órdenes de subvencións que saca a Xunta e a Diputación para tratar de mellorar o recibo, non? En ese traballo constante estamos. O gasto en inversión é prácticamente similar ao do ano pasado, non? Ben motivado fundamentalmente por o plan Cooperou da Deputación Provincial de Ourense, que este ano, o ano 25 vai supoñer 204.000 euros, dos cuales o 40% ten que ir destinado a gasto de inversión e son os 81.000 euros que van destinados a estas inversións. É seguro que as inversións en min
non me preocupa tanto o presupuesto, sino o que me preocupa, o que me importa en realidad é a liquidación futura. É seguro que na liquidación, tanto do 24 como na do 25, seguro que o cuadro de inversións vai estar moi por encima deste porcentaxe. Seguro que estamos por encima do que prevemos inicialmente, non? Entonces, bueno, é unha previsión inicial, as inversións, bueno, eu creo que vai ser moi millorable ese porcentaje de inversións, non? Como decía nos primeiros obxectivos que vos dixen, temos que traballar por un Monterrei máis social, que é o principal eixo da nosa acción de goberno, non é outro que a atención aos nosos maiores, non? Pode causar que sea repetitivo, pero gústame facer mención ao extraordinario servicio de axuda no fogar que temos. É un servicio extraordinario que prestamos nós directamente, como dixen antes, con problemas de xestión para topar os propios auxiliares de axuda no fogar, pero eu creo que merece a pena, non? E, lóxicamente, este servicio non sería posible sen o excelente traballo das súas profesionais, non? A quen felicito públicamente. Por darvos unhos datos, actualmente están traballando 30 auxiliares de axuda no fogar, máis unha coordinadora. Temos 1.240 horas ano de básica, da SAP básica, e temos 31.200 horas da dependencia. Total, o ano temos 32.440 horas, e usuarios temos 84. O gasto total non o teño aquí reflejado, pero bueno, estamos en torno a 600.000 euros o que nos come todo o servicio de axuda no fogar. E é certo que tamén, outra cousa que levamos pelexando por implantar, no ano 25 esperemos que dunha vez por todas demos posto o servicio de lavandería e de planchar a roupa, non? Temos xa a ordenanza prácticamente preparada, pero claro, lóxicamente todos estes servicios non se fan sin a financiación correspondiente, non? Entonces, bueno, eu creo que seguimos aí petando na porta de política social, eu creo que nos van a dar financiación para dunha vez por todas lograr poñer este servicio en marcha, non? E logo tamén, dentro deste apartado de políticas sociales, pois sí, seguimos apostando por os obradoiros de emprego, por todos os instrumentos de medidas de fomento de emprego que pon en marcha a Xunta e a Diputación que a tiña co de empregabilidade, pero que vai incluído agora no Cooperou, non? Que nos recollemos dentro do Cooperou 20.000 euros para a empregabilidade. Eu creo que é fundamental seguir apostando por o desemprego, por tratar de reducir os niveles de desemprego que temos no noso concello, non? No apartado de mellora de infraestructuras e servicios básicos, abastecementos, saneamentos e depuración xunto coa mellora das pistas, camiños e carreteras do noso concello. Bueno, pois neste exercicio no 24 temos traballado bastante neste tema, sobre todo nos temas vencellados ao ciclo da auga, onde cada vez son maiores os requerimentos, sobre todo sanitarios. Durante este ano, bueno, pois decirvos, non, traballouse na instalación de válvulas de seccionamento nas redes de Alvarellos, Villaza e Medeiros, na instalación de contadores sectoriais nas válvulas e na instalación de contadores de saída nos depósitos de Asfarrapas e Infesta. No momento actual, o principal problema que temos é o de control das perdas do abastecemento, sobre todo en Alvarellos e Villaza. No ano 25, e coa axuda da Xunta e da Diputación, acometeremos unha serie de medidas de cara a maximizar a eficiencia do servicio e reducir os custos aos precisos para a prestación do mesmo cunha maior calidade. Por citar algúns, localizar e arranxar as fugas nas redes de Alvarellos e Villaza, instalación de placas solares para apoio nos bombeos de Vilaza, Alvarellos e Medeiros, como fixamos en Guimarei, que, por cierto, está funcionando moi ben, e xa estamos preparando o que son os proxectos e memorias para presentar en Augas de Galicia para a renovación das redes de Villaza, Alvarellos, Medeiros e a Madalena. Tamén recientemente nos concedeu Augas de Galicia, bueno, pois unha subvención para impermeabilizar os depósitos da Madalena, San Cristóbal e Guimarei, que eso acaba de ser reciente, non? No que se refiere a mellora de camiños, pistas e carreteras, tamén, lóxicamente, se seguirá actuando no 25.
A través do Plan Marco da Xunta de Galicia seguimos mellorando os nosos camiños e pistas xunto co PIR, donde todos os anos vimos actuando en diferentes carreteras. Por exemplo, este ano actuamos na carretera dos Mesóns en Guimareiro. No Plan Marco tamén actuamos en Estevesiños, no arranxo de varias pistas. A través do Plan Marco este ano actuaremos na carretera que vai de Medeiros ata a Granxa, no límite con Monterrey, mellorando a capa de rodadura. Tamén anuncio que no 25 acometerase a segunda fase da senda da Pousa Mixós, que é unha carretera provincial, pero que no 25 van a facer a continuación da senda que dou na Pousa e vai seguir hasta Mixós. E tamén anunciar que a Xunta vai acometer a continuación da senda aquí en Alvarellos, chegando ata a Rotonda, cunha inversión de casi 1,5 millón de euros. E a Diputación, a través do Norde, realizará a senda termal entre Alvarellos e Villaza, unha vez que remate o proceso expropiatorio. Seguimos preparándonos para conseguir máis axudas para mellorar. É certo que queremos mellorar o que é a seguridade das estradas, sobre todo das municipais, non? Eu creo que aí tamén temos que facer moito traballo no tema de pintado das carreteras, boa señalización, e neso, pois tamén seguiremos petando nas portas da Xunta ou da Diputación para mellorar ese apartado da seguridade vial, que creo que tamén é importante. E xa por último, no tema do apartado de mellora do noso patrimonio cultural, artístico e histórico, o ano 25 vai a ser un ano importante. Temos todos os traballos que se están facendo no Castelo a través dos fondos Next Generation, clave non só para o Concello, senón tamén para a comarca e a provincia. Tamén no 25 vamos realizar unha terceira fase en Mixós, sabedes que estamos arranxando que son as calles de Mixós, xa fixemos 2 fases, acaba de rematar a segunda e agora no 25 faremos unha terceira fase. E tamén coa axuda da Deputación seguiremos actuando no balneario de Requeixo. Sí que me gustaría tamén neste punto destacar o traballo que se está a facer desde a nosa oficina de turismo, un traballo profesional que ademais é recoñecido polas altas instancias co sello SICTEC de calidade turística. A nosa oficina de turismo é unha das poucas que dentro da provincia ten ese sello de distinción, o cual é motivo de orgullo, non? Destacar tamén as últimas xornadas que fixemos no Castelo sobre prehistoria, historia e arqueoloxía das terras de Monterrey, cun alto nivel participativo e de formadores. Tamén teño que anunciar que se vai a reformar a iglesia de Flariz por parte de Patrimonio da Xunta, casi 600.000 euros de orzamento. Vaise renovar o que é a cuberta da iglesia de Flariz. Xa pediron a licencia e vaise, creo que en breve van a sacar a licitación. Xunto con outra serie de melloras de infraestructuras turísticas que fixemos. No ámbito da participación cidadá, seguimos mellorando os locales sociais dos diferentes povos que o precisen. Actuouse no Teleclub de Estevesiños e no local social da Madalena e xa foi rematado o local social da Caridade. Invito-vos tamén a que vaiades ver, que creo que quedaron moi ben. Os pendellos, non chamamos dos pendellos, pero bueno, é o local social deles, non? Para o equipo de goberno estas actuacións son claves para a dinamización dos povos e seguiremos actuando no 25, tanto na Madalena como xa anuncio que no ano 25 lanzaremos a contratación dun novo local social para Sandín. O proxecto xa o temos rematado. E por último non me podo olvidar da aldea modelo de Infesta, continuando cos traballos dos proxectos Aldea Lis e País Activo, xunto cos propios da aldea modelo, servindo de exemplo para outros concellos e institucións, como é o caso da Universidade de Pamplona, na súa Facultade de Arquitectura, a través da Fundación RIA. Por último, tamén sinalar que no 25 tamén se continuarán coas obras no Complexo Deportivo de Villaza, fundamentalmente na urbanización e dotación de servicios da parcela que o tramitaremos a través do Plan Urbe da Xunta de Galicia. E tamén, no 25, se acometerán as obras de reforma da Escola de Villaza, do CRA. Xa solicitaron tamén a oportuna licencia, os permisos correspondentes xa os solicitaron e sacarase en breve a licitación. En definitiva, para rematar,
Pois son uns orzamentos nos que creo que tocamos todos os paus, con actuacións en todos os povos e actuacións importantes. Creo que vamos polo bo camiño. Os orzamentos é un documento técnico, como dixen antes, unha previsión que marca as grandes liñas, pero o importante é a súa execución e a súa liquidación futura, moi por riba desta cantidade inicial, e que é unha proba da boa xestión e que as peticións que se realizan son razoables. Eu creo que nós, donde petamos, nas portas que petamos, tanto fundamentalmente da Xunta e da Diputación, creo que vamos con peticións serias, razoables, ben fundamentadas, e por iso teñen boa acollida por estas institucións, non? Repito a felicitación para os empregados públicos, que dun xeito ou doutro participan na elaboración deste documento, e agradecer aos grupos, bueno, pois as vosas consideracións. De acordo? Por a miña parte, nada máis. Eu creo que as cuestións que formulou Carmen con relación ao gasto de persoal, eu creo que xa lle contestei, tamén no tema das inversións. Eu creo que melloramos os servicios do Concello, en definitiva, vamos nesa senda de mellorar os servicios do Concello, que ao final son os obxectivos que temos marcados, non? Comenta tamén que non melloramos os ríos. Bueno, pois os ríos, pois aí temos un problema, que é a Confederación. A mí non me gusta botar balos fora, pero sí que é certo que pois temos un problema de falta de comunicación. Non entendo moi ben ainda o que pasa ca Confederación, que tarden pois 8 ou 9 meses en vir permisos, autorizacións. O sea, é un atranco tras outro o que é o tema da relación coa Confederación, non? Bueno, eles escúdanse que os tramos urbanos son competencia municipal e que somos os concellos os que temos que limpiar os ríos nos tramos urbanos. Non temos capacidade nin de recursos humanos nin financiera para cometer eses traballos tan importantes que hai que facer nos nosos ríos ao paso por os povos. Non temos capacidade. E eles noutros ayuntamentos, noutros concellos fano, pois tamén que o fagan en Monterrey. E do tema da partida da contingencia, Carmen, non me quedou claro moi ben a que te referías. É que non, eu aí sí que me... Porque son reducido. Que contingencia? Os fondos de contingencia. Hai unhas fondos de contingencia que se van anos sube ou Sí, bueno, é que iso dependerá da subida dos funcionarios. Como queda aí un fondo que está pendiente, como non temos ainda a lei de orzamentos xerais do Estado aprobado, pois bueno, sempre metemos aí un saco para que despois, dependendo de como veñan as subidas, pois tiramos de aí, creo que é por iso. para cuadrar o presuposto. É un fondo para cuadrar. Para cuadrar, sí, É así. Pero entonces non fundamentalmente para cuadrar o capítulo 1, Capítulo non para cuadrar, sabes? Para cuadrar o orzamento. Déixame que lle faga dúas apreciacións cortas, Bueno, sabes que... Xa o sei. Non responde, pero bueno, ganas de ter o capítulo de personal, incluso se non hai axuda no fogar, supón máis dun 36% neste concello, bastante elevado. Similar aos dos outros concellos máis o tema de axuda no fogar, outro día na comisión se dixo, que pasa que aquí no pleno nos está dicindo, que é un tema que debería depender da Xunta de Galicia, no noso caso, ou da Xunta que corresponde nas outras autonomías. Entonces, se é culpa delas, non os teñen por que pagar os concellos. Que esa é unha xestión que ten que facer o grupo de goberno, non é unha xestión que teñan que facer os demais. Nós pertenecemos a FEGAM, se non me equivoco, e como membros da FEGAM se lle podería facer algo máis. O que pasa é que eu penso que non lle interesa directamente. Ahora, porque na Xunta ahora mismo está mandando os mesmos, e aseguro, estou convencido que se na Xunta estuveran outros, protestaría de outra maneira. Entonces, é botar valor fora. Yo da Confederación Hidrográfica é certo que quen ten que facer os tramos urbanos é o Concello, pero a Confederación Hidrográfica é relativamente fácil debatirlle que parte é urbana e que parte non é urbana, porque urbana en Alvarellos non é desde a salida da carretera. Iso podese considerar extraurbano, ou para iso teria que facer a Confederación. Que parte nos correspondería a nós como Concello? Pois a parte do campo, a parte do muiño abaixo e punto. En Milaza, cual nos correspondería? O desde o cruce hasta a desembocadura do río. Non é tanto tramo. Outra cousa é que non lle rebatamos a Confederación cuáles son as súas obrigas. E as súas obrigas, eu dixen algunha vez, é mandarlo por escrito. Mandarlo por escrito e responsabilizaros, para que no momento en que pase algo lle poda dicir, mire, é culpa súa,
É culpa súa porque eu notifiquei en plaza e forma e vostede non o foi facer. O que pasou fai un mes en Valencia, e non dixo que estivera ali. Sí. Fai 5 anos pasou en Infesta, sí, En Infesta, a suerte que pasou, no outro nivel, porque só foi nese pueblo. A suerte que hubo en Infesta é que non reventou a mellor algunha parede e levou a alguén dos que estaban dentro da súa casa, porque fai 5 anos eso pasou en Infesta. Eso pode pasar en cualquier lado. E eso non é culpa nin da Confederación, nin do Concello, nin da Xunta, nin de nadie. Pero sí se poden prever cousas, e sí se poden facer cousas para previrlo. Vale? E esas cousas, o Concello, sei que non ten fondos, pero o Concello é quen ten que chegar á Confederación e darlle por escrito, non chamanos por teléfono, que se os chaman por teléfono dalle igual. Vostedes saben que traballan na administración, que a administración non fala, a administración escribe. E unha vez este escrito, non hai volta atrás. E iso que pode facer o Concello. Por a miña parte. Sí, no, mira, con relación á axuda no fogar, eu teño claro, vamos a ver, trátase unha competencia impropia que estamos levando a cabo, eso está claro. E a través da FEGAN estáse, bueno, pois, eso, negociando ca Xunta de Galicia para que millore pois, a financiación dos SAF municipais, non? A Xunta que alega? A Xunta primeiro dice que a súa competencia é financiar, que non é gestionar o SAF, vale? Eu entendo que non, que a Xunta debería gestionar, como pasa en outras comunidades autónomas, que tamén debería gestionar o SAF e financiarlo, non? A Xunta alega eso e alega outra cousa, que a Xunta debe ao Estado moita pasta en dependencia, que lle debe moito diñeiro. Entonces, por eso non pode incrementar o valor da hora. Nestes presupuestos, nestes orzamentos do 25 da Xunta, están en subir o valor da hora. De 12 euros, creo que van subir a 14 euros. Ainda estamos moi lonxe do precio da hora, porque o precio da hora estamos falando de 21, donde os teñen externalizado, están sacando os pliegos a 21, a 22 euros, ou a 24. A 24, Con lo cual estamos moi lonxe dese objetivo. Pero que sí que estamos, neso sí que temos unha posición común, todos, de todos os colores políticos, de Bloque, PSOE, PP, e aí están na FEGAN pelexando ca Xunta para tratar de mellorar, por menos mellorar a financiación, non? Xa o da gestión, xa o vexo máis complicado. Con relación á Confederación, estou de acordo contigo, e temos mandado escritos, a Confederación, temos mandado un montón de escritos. Pero a Confederación, é o que eu che digo, Javier, é que eu non sei, eu, de verdade, o sea, eu xa é un... E isto que pasou en Valencia, bueno, pois é unha prueba evidente, non? De que é un organismo que eu non sei. E hai momentos, además, moi puntuales, porque yo mandas no mes de agosto, e posiblemente non lle fagan caso, pero se lle manda despois do Infesta, se lle manda despois desto, simplemente porque collen medo, que está claro que collen medo. Entonces, é a única maneira, porque se tú llevas e dices, mira, que me limpias, que nos... Nada, pero aí podoche dicir que nos fai uns anos tuvemos reunións con eles, incluso fomos a Valladolid, neso tamén estamos xuntos, todos os alcaldes aí non só de aquí da comarca, sino desde a Mezquita, Gudiña, todos, fomos todos a Valladolid. Eu creo que desde aquela visita ainda nos trataron moito peor, porque a partir daquela visita o único que viñan eran recetas de sancións por vertidos e con obligacións de limpieza de fosas éticas, con plazos, con amenazas de sancións, e aqueles que se limitan á policía de vertidos, e que solamente teñen a policía de vertidos como a súa gran competencia. Pero claro, despois vemos que outras confederacións fan os traballos que lle pedimos que fixeran aquí. A propia Confederación, Miño-Sil, que está aquí ao lado, pois ten feito cousas que non ten nada que ver nin co ríos, nin co tema da auga, nin nada. Que pasa? Que en concellos que non son do PP, fundamentalmente do PSOE. Teñen feito unhas obras extraordinarias en Maceda, propoñeche en Amoeiro, en 50.000 sitios. En 50.000 sitios a Confederación está gastando pasta en cousas que non lle corresponde. Si, ten moitas máis. Además, ten moita pasta. De acordo. Vale, bueno, pois eu creo que quedou claro.
Procedemos á votación. Votos a favor? Abstencións? En contra? 3. Bien, bueno, pues pasamos entón, bueno, antes de pasar, non sei se hai unha moción de urxencia, vecinos, pues pasamos entonces ao control e fiscalización das actuacións dos órganos de goberno. Nada, 4 cousas. Sí. Vamos a ver, está vendo cortes puntuais de auga na Madalena. Sabes a que debido ese problema? Sí, bueno, Rosa aí pode Unha informar. bomba que se estropeou, Vale. pero bueno, está, sacaron onte, están revisando, pero bueno, hoxe xa é auga. Vale. E despois tamén que na mesma carretera na entrada hai unha fase de luz que está apagada, non sei se que está Sí. desconectada por Sí. o tema da forro ou é que hai No, algunha avería. Non hai unha vez, Avería. sí, Vale. chamamos. Xa chamamos, sí. Vale. Bueno, despois sigo insistindo máis veces no tema do aparcamiento aquí en Alvarellos, que non temos onde aparcar e que, por exemplo, o acceso da entrada aquí sempre está ocupado e non se pode entrar por este lado, por a parte de atrás, o acceso a estas casas aquí do campo, que a ver se se pode pôr algunha señal para que non aparquen ou señalizar, como ben teño solicitado tantas veces, que se controle o aparcamento nesta zona. E sobre todo as mañás, cando veñen os obradoiros, que é unha pésima jauría, porque ven o autobús e non pode pasar, que teñen que quitar os coches. Despois, outra cousa sería... que co tema das luces tamén insisto que as do campo da festa aquí de Alvarellos están encendidas e non é necesario que estén encendidas e están toda a noite, todas. E por a miña parte nada máis. Mira, ben, por parte de veciños, Eu son ali infeliz nunha pista que vai onde está a Casa do Salvador. Onde decía Madalena que está un cable das farolas ajá, que está colgando casi a 1 metro do suelo. Vai calquera arrancar a darlle un chispazo. Por miña parte, nada máis. vale, mira, pues miramos a ver. Carmen? Eu quería nunha xunta de goberno na fase de árbol. Hai aquí algún gasto por honorarios de recurso contencioso, Asociación Veciñal San Salvador de Mixos. Me imagino que isto será por o tubo aquel, non? Sí, foi iso. Que eu creo que se resolvera o problema antes non andaríamos ahora gastando estes cartos. Pero o problema non nos generamos nós, O problema non nos generamos nós. O problema é que nos meteron ao Concello e in un petate e bo, ademais, Sí. E o Concello sí que non fixamos nada, nin pa ben nin pa mal, a verdade é que hai que dicirlo. E aí o que pagamos, a asistencia foi da Diputación, a asistencia letrada, pero aí hai que pagar o procurador, que si que o procurador sí que o temos que pagar. Había outro por aquí tamén de 1.000 ou 1.000 e pico euros. Pode ser. Tamén de honorarios xurídicos. Pode ser o mellor un tema da granxa. Ese pode ser o da granxa que nos condenaran en costas. Que nos condenaran en costas, é o da granxa, pode ser. Pode ser. Non sei, miramos. Pero si, eran os asuntos que tiñamos en litigio era eso, Mixos e tema da granxa, sí. Tamén, que agora non encontro acta, hai uns gastos aí da festa de Monterreiro, dos gaiteiros, que este ano paga o Concello honorarios dos artistas e eso non o pagaba a Deputación. É que non sei onde No, vamos a ver, aí hai unha subvención que recibimos de turismo, hai unha subvención que recibimos, aí teria que mirar exactamente o expediente, pero creo recordar que hai unha subvención que recibimos de turismo e hai outra da banca que nos dan, creo que son 1.500 euros. 1.500 euros. A portabanca, entonces, bueno, pues parte das actuacións ou algún gasto que houbera da xuntanza tira desa subvención. Tira da subvención, pero hai que reconocerlo, hai que meter un presuposto e hai que dar, de acordo? Unha sinal na carretera de Requeixo, porque me parece que están entrando, salen os camións da autovía, non é o primeiro que se mete pa ali e despois algunha vez lle complicou para poder salir.
Non sei se hubo moitos danos cando se comunicaron as fases do Concello. Perdón, cando? Cando se comunicaron as fases de luz no Concello. Queimou moitas cousas. Está subindo, sí. Vamos a ver, fixemos aí que un... Cristo. E Medeiros pasaron ano tamén. Xa non é capaz. Bueno, o tema foi que se queimou o neutro, polo que me poñen, que Sí, foi así. queimouse o neutro, además, habíamos dito tamén o línea. Entra a luz a unha potencia de 380 kilovatios. Danos ocurridos: Casa do Concello, equipos informáticos, a caldeira de Peles e a báscula. E a báscula tamén non la chimpou. E na Casa de Cultura, os equipos informáticos e a caldeira de Peles tamén. E despois outros no alumeado e cadros eléctricos. Vale. As actuacións que fixemos o día 12 e o 13 de novembro, interposta reclamacións a Fenosa Distribución a través da área privada de acceso na que dispón este Concello para comunicarse con esta empresa. O día 14 viñeron os técnicos de Unitec, que por visto é que para coñecer os danos ocasionados de levantar parte e levan varios equipos informáticos para arranxalos tanto da biblioteca como do Concello. E ata data de hoxe, recopilación e arquivo de facturas e orzamentos das reparacións dos danos causados para tramitalos coa empresa Unitec, que é a que derivou Fenosa. E en principio... Quería copia do proxecto das obras de mellora da eficiencia enerxética, en vez de pasarlle por escrito, se lo digo yo ahora aquí. Copia do proxecto, siguen, perdón. Da mellora de eficiencia enerxética nas pistas deportivas. Tiña outra cosa e agora xa me despistei. O que falábamos antes da auga, que se canalice para que ningún dos veciños se sinta afectado, quede afectado. En donde ali na Pousa. E que si entra, termina yendo ás casas, aparte de que termina salindo na coneta, o perigo cae no inverno, na calle Ciela. E si non, o tapan e termina marchando os outros veciños. Entonces, hai que canalizarla por o camiño que baixa, esa non é ese problema. Moi ben. Algo máis? Pois nada, da miña parte, pois moitas gracias, levantamos a sesión e se non nos vemos, que seguro que nos vamos a ver, pois felices festas para todos. Mira, aquí no nos da nada. No, aquí no viene la competencia.